Confirmárase a chegada do maremoto para marzo, según todas as previsións dos expertos. O epicentro esta vez non estaba en Becerra, ben que o dixeran as noticias. O alcalde vendera como un logro o terceiro punto do programa electoral, ser, por fin, o epicentro dun seísmo. Que visto o visto non se pode asegurar con rotundidade que non fose así. Tamén coincidía no tempo que o ciclo económico repuntaba e que xa se podían sacar os fondos en negro que se acumulaban nas caixas fortes privadas das grandes entidades bancarias desde a implantación do euro, porque antes non os podían sacar sen levantar sospeitas. Non é que me guste falar, pero se decían que estaban en crise non podían andar por aí gastando como a tolos. Non é que lles importase o que pensásemos o resto dos mortais, é que Facenda igual sospeitaba algo, que ao final era quen importaba de verdade. En definitiva, que nas arcas dos bancos, nas de verdade, nas que hai cartos en feixes de 100, non en anotacións contables, nesas, había cartos a moreas, pero moreas de moreas, e aínda rebosaban moreas. Na cidade, a que levaba a palma, mellor dito, a que levaba as moreas era a Caixa Universal. Como o seu propio nome indica, é universal e omnipresente. A maior caixa de seguridade da Caixa Universal estaba na central, pero na central do centro da cidade, non do centro de negocios complexo, supermoderno, ultra innovador. Quen ia sospeitar que tendo un centro operativo no polígono industrial tiñan os cartos no centro da cidade, pero así era. E era para non levantar sospeitas e para evitar que lle roubasen, porque no centro, onde estaba a central, era casi imposible aparcar algo o suficientemente potente como para facer algo o suficientemente perxudicial. Vale, algún atraco se que houbera, como en todas, pero pese ao que dixera a prensa, a entidade e as compañías de seguros nunca levaran máis duns poucos miles de euros, pero poucos. Ao facerse máis firme a ameaza do maremoto, púxose en marcha o plan de evacuación. Era un plan que elaboraran os expertos municipais asesorados por especialistas norteamericanos de Hawái. Eran os do PTWC, Pacific Tsunami Warning Center, que tiñan moita experiencia en maremotos. Non é que viñeran nin nada. O que pasou foi que no Concello pasaron olímpicamente dos informes dos expertos do Instituto Sismográfico. Anda, que ia haber aquí un maremoto. Que viñeran unhas olas grandes e volveran a tirar o balaustre do paseo marítimo, vale. Xa case pasaba todos os invernos. E viña moi ben para volver a contratar a esas empresas que casualmente eran as mesmas de todas as veces. Tampouco é que estea dicindo que o Concello mandase a propósito as olas para manter as empresas amigas que non teñen inconvinte en inflar as facturas. Pero é unha casualidade digna de mención. O caso é que o Instituto Sismográfico insistiu tanto e tanto do apariza que se viron obrigados a facerlle caso, non por convencemento, senón porque os moi cabróns recorriron á prensa e o pánico colectivo fixo que a presión cidadá acojonase os do Concello. Total, que para calar os rumores non se lles ocorreu mellor cousa que dar unha rolda de prensa e dicir o previsto e estudiado que estaba o tema e que o tiñan todo super mega controlado. Obviamente non o tiñan, nin sabían por onde comezar. Reuniuse o pleno no Salón dos Tapices, que xa era un mérito, e baixo a consigna de non sair ata atopar unha solución, pecháronse por dentro. Claro está que todo funcionario ten outra consigna, que non é unha consigna, senón que é un principio básico e inquebrantable, e que prevalece ante calquera outra norma ou consigna. A hora de marchar, hai que marchar e punto. Tendo en conta que entraran despois do café, a iso das 13:45 horas, e tiñan que marchar cada un para o seu despacho para deixar todo recollido ás 14 horas, tiveron que ser máis que rápidos e áxiles na confección da estrategia. O gabinete de crise estaba en crise propiamente dita, e durante 2 minutos estiveronse mirando uns a outras e outras a uns sen mediar palabra, ata que un desgraciado tivo a lamentable ocorrencia de dicir: "Igual deberíamos dicir a verdad. Me cajo na puta disciplina de partido e a puta nai que te pariu, Cabanas, me cajo en Dios", dixo o alcalde. E que Cabanas tiña cada cousa. Despois, non se sabe moi ben quen, porque logo da arrancada do alcalde calquera dicía algo que o cabrease máis, que non tiña moita importancia, pero despois os maletíns non andaban como debían e ao final de mes estaba moi preto e as vacacións tamén e o chalé en Oleiros tiña os seus gastos, a voz tímida dixo: "Podemos buscar no Google". "E iso que coño é?", preguntou o alcalde. A concellara de Educación, que era a que sabía disto, abriu de portátil, de internet e de Google. Como tampouco era cuestión de pensar demais e como xa quedaban poucos minutos, foron ao gran, puxeron maremoto. E saiu ali o que non está nos escritos. Bueno, sí que está. De feito, saliron ali todos os escritos. Demais. Con urxencia baixaron co cursor, buscando un plan de evacuación. O alcalde non o entendía. Tanto gastar en ordenadores de última xeneración e total, había que dicirlo todo letra por letra. Fixeron un último intento. Plan de evacuación de emerxencia maremoto. E ali saliu o Centro Pacífico de Tsunamis, ou algo parecido porque estaba en inglés, e o único que vían claro era o de tsunami, que iso si sabían que tiña que ver co dos maremotos, e que estaba en Hawái. O alcalde mosqueouse e dixo que aquel non era momento para andar buscando ofertas de viaxes.
O Concello de Turismo, que era o que se encargaba de viaxar ao estranxeiro para promocionar a cidade e que supostamente tiña un título da Oxford University de inglés e que incluso falaba con acento de Glasgow, púxose diante da pantalla e foi lendo a súa maneira. É de entender que o plan tivese só un folio de extensión, pese a que o original tiña unha pila de páxinas, e que puxeron só do que estaban case seguros. Despois pensaron que era ben citar as fontes, porque sempre hai que citar as fontes, pero máis que nada, para ter a quen botarlle a culpa. A prensa coloulles máis ou menos, porque pensaron que o que lles presentaran era un resume claro e conciso dun plan máis amplio. E porque a prensa si sabía dun PTWC con sede en Hawái que vixiaba o océano e que tiñan moita experiencia en evacuación en caso de maremotos e que incluso facían simulacros. A prensa sí que o sabía. Tamén é de entender que a cousa non saíse ben de todo, aínda que tamén hai que dicilo, para ser como foi, non houbo que lamentar grandes perdas. Cando se falou de evacuar o grande, de coller e marchar, a xente doulle a risa, si que ían coller e deixar os pisos que nin tiñan pagados para ir a ningures e perder todo. Outra cousa que a que non contara o Concello, porque en Hawái volvían a facer as chozas e listo, pensou o alcalde. Daquela, o que se fixo foi crear un compromiso de expropiación forzosa. O Concello comprometíase a axudarles na reconstrucción das propiedades ou facilitar outras de similares características que as axudas por zona catastrófica que iban percibir. Non é que a xente non tivese medo do maremoto, é que a xente non se fiaba ningún pelo do Concello, así que, lóxicamente, tiveron que evacuar pola forza, 2 días antes do terrible acontecemento. E conseguírono. E incluso acabaron a tempo de que os primeiros evacuados se adicasen a chamar de todos do Concello, porque ao final nin ia haber maremoto nin nada. Pero sí que o houbo. Retransmitido en directo vía satélite e seguido por miles de millóns de espectadores e espectadoras alucinadas que viron o areal de Riazor, como dis que fora hai séculos en as fotos simuladas que había no Paseo de San Pedro cando se retirou o mar. E despois viron tamén como a auga cubriu todo cando volviu e arrasou co que había ao seu paso. Non é que só afectase a cidade, algo tamén afectou o resto da costa, pero como a Coruña estaba no mesmo epicentro e ten esa forma de cabeza de tartaruga que diría Manuel Rivas que antes era Manolo pero xa non, actuou de rompeolas e freou os efectos sobre o resto. Foi tamén esta forma a que provocou que cando as augas volveran ao seu, a cidade fixese de tope, de embalse, por dicirlo de algún xeito, e a auga quedase a nivel, pero non o de antes, senón por riba, dos edificios e de todo. E aí comezou. Todo quedou asulagado e ca auga chegaron os rumores de que cas presas de última hora os da Caixa Universal non lles dera tempo a sacar a pasta, que mentras se ve un maremoto en directo hai tempo para moito. A lenda naciu cando os xornalistas lle preguntaron ao presidente da Caixa Universal por este rumor e el o desmentiu totalmente, dicindo que eran falacias e non sei que máis indignidades. Para quen seguimos os programas de corazón sabemos que iso era unha confirmación clarísima dos rumores. Así que, baixa a auga, no centro da antiga cidade da Coruña, no fondo, está a caixa forte máis grande de Galicia, chea de cartos, de moreas de cartos, pero deses cartos que van en feixes, agardando a que alguén baixe e o rescate.